Ola, bo día, e sobre todo bo día de libro a todos. Son Mari Villera Vide, a maioría xa me coñecedes, que son daqui de Melide, e o libro que estou relendo estes días é este, 100 años de soledad. E outro día, colocando un pouco a estantería, vino e dixen, ui, non estou lendo nada ahora mismo, bon momento para reler un destes libros. Pero primeiro quería contar a historia deste libro en concreto. Cando eu tiña aproximadamente 14 anos, por aquel entonces, meu irmán, o maior, traballaba nunha empresa de mudanzas e entre esas mudanzas pedíronlle que trasladara os enseres e os muebles de un antigo convento que había sido vendido para derruir e edificar no seu solar. E entre as cousas que lle mandaron trasladar estaba parte do lixo, e entre ese lixo estaba este libro e outros máis. E el, sabendo da miña afición á lectura, decidiu traernos. Este libro, 100 años de soledad, a súa primeira edición data do 67, e esta edición é do 69. Entonces, incluso me recorda unha unión entre os tres irmáns que somos, porque regaloume o meu irmán maior. A primeira edición é do 67, que é a miña fecha de nacimiento, e esta edición é do 69, que é da fecha de nacimiento de meu irmán, o pequeno. É un pouco anedótico, pero cando collo acórdome dos tres en conxunto. E, bueno, ora indo ao libro en concreto, pois o libro trata das aventuras e desventuras dunha xeración, de varias xeracións dunha familia, a familia Buendía, e empeza polo casamento de José Arcadio e de Úrsula, que son primos entre sí, e polo medo a relación parental que teñen, non queren ter fillos ou teñen medos a ter fillos porque por aquel entonces dicíase que a xente que se casaba e emparentaba entre sí tiñan fillos con rabo de porco. E a partir de aí, pois, danse as venturas e desventuras, os miragues, fantasías e incestos ao longo de varias xeracións desta familia. Entonces, para alguén que lle apeteza reler de novo ou ler por primeira vez un clásico da literatura contemporánea, este podía ser un bo libro. 100 años de soledad, de Gabriel García Márquez.